Un ano máis, a Praza de Abastos da Pobra súmase á campaña Quere o teu mercado, promovida pola Dirección Xeral de Comercio e Consumo da Xunta de Galicia. As actividades de promoción desenvolveránse este sábado a partir das 11:30. Haberá música e degustacións gastronómicas. De 11:30 a 12:30 vamos a amenizar as compras das persoas que veñan á Praza de Abastos con música tradicional a cargo de Trécola, e tamén se van poñer uns petiscos que van facer a cafetería do Centro Sociocomunitario. Nada, convidar a todas as persoas que veñan a facer as súas compras aquí ao mercado de Abastos da Pobra que se acheguen. Durante toda a xornada procederase tamén ao reparto de agasallos entre os clientes dos distintos postos do mercado. Mandouse uns agasallos que se entregaron ás praceiras e praceiros, que consisten nun delantal e unha serie de cousas para rapaces, como dibuixos de colorear, uns lápices, unhas libretiñas pequeniñas que se entregarán tamén ao mesmo sábado. O obxectivo desta campaña é dinamizar os mercados municipais como eixo da actividade comercial das vilas e poñer así en valor a calidade dos produtos frescos que venden e a atención personalizada. Un dos grandes intereses do goberno municipal é dinamizar o comercio, dinamizar o mercado. O mercado pois é un punto neurálxico, un punto estratégico, non? Para o que é o comercio dunha vila, é un lugar ademais onde todos son pequenos comerciantes e o produto é da mellor calidade e fresco e vendido por persoas que forman parte da nosa comunidade, non? Apoiar a Praza de Abastos e apoiar a todo o comercio local.